A antiga finca da Coca-Cola no concello de Poio xa é un novo estacionamento libre e gratuito. Trátase dunha parcela de 6.000 metros cadrados na Rúa Baliña, que xa poden utilizar os veciños para estacionar, despois de que o goberno local habilitara 150 novas prazas. Día importante porque estamos aquí para a apertura deste aparcamento de Baliña, que levaba tanto tempo esperando a veciñanza. Nas últimas semanas realizáronse tarefas de acondicionamento, limpeza e mellora do firme. Ademais, nos vindeiros días rematarase coa instalación de puntos de luz. A parcela levaba máis de 15 anos sen uso. Tampouco queremos que se converta, pois neste caso, nunha zona de aparcamiento onde os vehículos queden aí e que boten aí semanas, senón que o que queremos é que sea rotatorio, é dicir, se lle dá un máximo de 24 horas, porque o que buscamos é dar un servicio para residentes. Desde o Concello estamos moi satisfeitos de poder facer realidade unha promesa e esperemos que teña boa cabida entre todos os veciños e veciñas de Benino Esperón, da Caeira, de Rúa Baliña. Para darlle este novo uso foi precisa unha modificación puntual do PEXOME e a asinatura dun convenio coa empresa propietaria dos terreos, unha iniciativa chamada a dar resposta a un importante problema de aparcadoiro que existe nesta zona. Nun radio de afección de 500 metros abarca máis de 5.000 persoas. Esas 5.000 persoas veránse beneficiadas deste espazo amplo de estacionamento que abarcará máis de 150 prazas de aparcamento, como dicía, supón unha mellora na calidade de vida de todos os veciños e as veciñas. A intención era que o aparcadoiro estivera disponible antes, pero o mal tempo das últimas semanas retrasou as tarefas de posta a punto da parcela.